Chamanme a atención dúas facturas. Unha é unha factura de transporte de tractores por un importe de 297,50 euros. Gustaríame saber que foi, a que se destinou. E a outra? E a outra é unha factura na que, non vou dicir a empresa, que agora xa sei quen é, factura atención protocolaria, visita, obra, residencia, conselleira, presidente da Diputación, consorcio, 720 euros. Sí. Vale, podenos aclarar ambas dúas facturas a que corresponden? A dos tractores é por 297,50. E a visita protocolaria, 720 euros. E a outra é? 720 euros. A visita... 720 euros. Visita protocolaria, obra, residencia, conselleira e presidente da Diputación. Vale. Que máis? Non hai nada máis? De decretos? Non. Vale, de resolucións? De decretos e de todo o que ven neste punto. Vale.